Un tesouro afundido, expedicións internacionais, ata o propio Verne escribiu sobre este tema. E hoxe en día, máis de 300 anos despois, os veciños de Redondela seguen mantendo moi vivo todo o que rodea a memoria do tesouro de Rande. Se supón que aquí diante hai un pecio xa, sabes? Non sei se nesta contorna, pero máis ou menos por esta zona hai un dos pecios. Que cando un buscador de tesouros chegaba a Ensenada, o primeiro que facía era un traballo etnográfico. Iba a falar cos mariñeiros dos arredores para que lle dixeran onde estaban os pecios. E é tal cual. Cada mariñeiro da Ensenada sabe exactamente onde están situados os pecios. E teñen un nome. El tambor, el espicho, el toxo. Cada un deles identificado ahora maiores pois a mellor con algún dos barcos que participaron na batalla. Un mes antes da batalla, estiveron durante ese mes descargando toda a prata que puideron. Era o que se considera un dos maiores tesouros vidos na carreira de Indias desde Sudamérica, que polo cargamento e as bodegas que traían cheas de cousas abrallantes e asombrosas. Se decía comúnmente que esos armadores escondían, tentaban dentro das bodegas moitísima e máis prata da que lle pagaban o fisco. Empezaron a falar de que realmente esa estafa non se descargara. Ahora sabemos que é unha falacia, non? Falan incluso hasta de 200 expedicións de xente que viu a Ensenada a buscar ese tesouro, non? Ese mítico tesouro de Rande. Que quedaron? Quedaron moitísimas cousas, claro, quedaron as madeiras, caobas con palisandro, e madeiras que teñen eses barcos que acabaron aquí afundidas e que cando baixaba a madeira quedaban á vista, a xente sacaba do mar e facía pois madeiras, cabeceiros de camas, e entón era moi sonada esa madeira, fíxate ti, non? Entón, se non hai moedas, se non hai prata, cal sería para ti o verdadeiro tesouro de Rande? Sí, o verdadeiro tesouro de Rande é o gran patrimonio arqueolóxico que deixaron aquí na nosa Ensenada. Hoxe en día o que é tesouro son os propios pecios, vale? O que quedaron como restos subacuáticos que temos que investigar porque nos dan moitísima información. Tes unha serie de elementos que tes que interactuar con eles e aí non precisas un guía, aí é que ti teñas ganas de xogar e o museo en ese sentido para min está moi acertado, non? Entón, por iso esta bodega está dedicada aos tesouros e hai unha parte aí atrás que explica, por iso hai dos bois, temos Veñen moitos colexios a este museo, non? Sí, pero veñen sobre todo nunha tempada concreta, que é cando remata a tempada de verán, o xusto antes. É dicir, cando rematan os colexios ou cando empezan os colexios. É o momento que veñen escolares, sobre todo. Porque estás como nun galeón. En principio son dous cañóns, pero se te asomas, se reproduce hasta o infinito, non? Entón a sensación, os dous nenos lles encanta. Parte de estudiantes escolares, que tipo de visitas recibidas aquí en Meirande, sobre todo? A ver, sobre todo, pois organizadas por parte das navieras, que fan unha ruta pola ría, no mesmo paquete, por falar así de alguma maneira, meten o Museo Meirande, meten tamén a Illa de San Simón e un pouco o que é a Ensenada, non? Que a través do xogo podes gañar ou perder e ser capaz de resistir nunha viaxe, non? Porque cada alimento te dá unha puntuación, entón os nenos se pasan aquí un montón de tempo, non? Empezamos hai 15 anos un grupo de veciños animados a recuperar este entorno, este espacio e tamén a tratar de recuperar o que é o patrimonio cultural e industrial daqui da zona. O noso evento máis importante é a conmemoración da batalla, que celebramos todos os anos no mes de outubro. Empezamos xa un mes antes con todos os traballos. Temos un taller de atrezo, como podes mirar,
parte do atrezo que estamos confeccionando. Esta é parte, aquí non está todo, non? Despois tamén temos un taller de vestuario, de roupa de época. Este é un traxe de nobleza. E en que vos basastes? Estades documentados? Sí, bueno, nós temos unha profesora que está moi documentada en isto, aparte que é costureira. Un traxe de nobleza, depois aquí temos un traxe de cura tamén. Temos o traxe de José Sarmiento de Valladares, que este normalmente é o que poño eu. Este é o traxe que leva a condesa de Montezuma, a muller de José Sarmiento de Valladares. A túa muller, entón? A miña muller, sí. E temos espadas tamén, de época, tamén, como podes mirar aquí, non? Tens espadas de época. Esta é outra parte do atrezo, que son cabezudos, que utilizamos para o desfile da batalla. Temos estas banderolas que o día da festa colgámola por todas as rúas. E como xurdiu a idea de facer esta festa? Bueno, pois xa tiñamos esa teima hai moitos anos, non? Sí. Queríamos facer algo en conmemoración da batalla, non? Entón, hai 4 anos decidímonos. Isto estuvo antes dos 1700, porque se xa a batalla de Rande se existía esta fortaleza. É anterior á batalla de Rande, esta fortaleza. Claro, esta fortaleza pois tiña o doble de altura que ten agora que estades vendo. É dicir, que se aí si vedes aí 6 ou 7 metros, tiña outro tanto. De hecho que nós, de rapaces, aí había como unhas planadiñas e xogábamos a pelota. E ela batía a parede e facíamos de portería, fíjate, ti se tiña altura. E tradicionalmente nesta zona a xente como lle chamaba a estes restos? O castelo? O castelo de Rande, foi toda a vida. Cando se fixo a década dos 70-80, cando se fixo a primeira autoestrada, pois claro, entraron coas máquinas e a parte alta toda, pois botaron a toda pola parte de abaixo do mar. Aquí tuvieron arqueólogos, tuvieron incluso de medio ambiente para proteger toda a zona, pero bueno, o pouco que hai a mí me gustaría, como veciño de aquí, me gustaría que isto estuvese limpiño, dar unha imagen, aquí as ruínas dunha fortaleza de que foi historia. Porque se fala tanto do tesouro de Rande, isto tamén forma parte de alguma maneira do tesouro de Rande, non? Totalmente de acordo, porque fixo historia, foi parte da historia,